A situación dos bancos obriga a pospoñer o inicio da campaña. Tradicionalmente, o libre marisqueo arranca a comezos de outubro, pero desta volta vaise pospoñer 2 semanas. O retraso ven en que hai outras artes que non se abren hasta o mes de noviembre, como pode ser os miños ou os tramallos en enero. Hai unha sobrecarga de explotación nos bancos marisqueiros. Este ano, pois, os muestreos dan moi pouco marisco nos lombos e moi pouco marisco en cabío. Si nos lombos creemos que hai un pouco de reclutamento de berberecho, aunque hai moito pequeno de tamaño comercial, non hai tanto, e temos algo de xapónica e unha pouca babosa. As preocupantes mostraxes apuntan unha escasa cantidade de produto aínda por riba de reducido tamaño. A situación é especialmente preocupante nos bancos de Boído e Cabío. Con todo, no sector amosanse cautos polo limitado campo de actuación das mostras. Creen que a verdadeira radiografía aos bancos marisqueiros tomarase en canto comeza a campaña. Isto realmente cando se vai a saber é cando van a ir os barcos ao mar e se traballen todas as zonas dos lombos, porque unha cuestión é que fajan os muestreos nos puntos que o fajan, que pode ser que haya marisco aí e non no resto dos lombos. Entonces, isto é como todas as campañas. Hai que iniciar a campaña, ir mirando semana a semana, incluso mes a mes, como se van sacando o recurso e referencia a outros anos o que estamos extraendo ou non. A medida parte do colectivo Rañeiros da Ría e conta co visto bo da Consellería do Mar. O inicio da campaña pasa agora o 14 de outubro, un cambio de data que afecta a todos os pósitos, formen parte ou non de Rañeiros. Nos empezaremos o día 14 e o día 14 empezará todo o mundo. Aquí nadie pode ir por libre, é dicir, o plan de Rañeiros ten lombos que había boído, polo tanto, hasta a apertura, que é o día 14, que foi o que se decideu, non pode ir a mariscar nadie. Retrasa a apertura da campaña do libre marisqueo unha medida excepcional nunca antes aplicada.